Esta é a miña matria. Non é mellor nen peor ca outra, mais é a nosa. Esta a nosa comarca, onde queremos continuar a traballar. Nela atopamos toponimia de linguas celtas, árbores, senlleiras, ríos, ría e océano. E agora, un espazo único, onde o valor máis preciado que temos como pobo existe e ten futuro: a lingua. Porque nela brincamos e traballamos. E aprendemos. Aprendemos a través do descubrimento. E descubrimos a través do asombro. Aprendemos que a natureza traballa por si soa e que evolúe a pesares nosa. Descubrimos as emocións. Que vas facer hoxe? E que as lendas poden tornar realidade. Que personaxes chegados do Courel poden contarnos historias. E nos a eles. Que as nosas tradicións veñen de moitos lugares e que coñecéndoas sempre seremos libres. Porque sabemos que o galego é a nosa maneira de estar e ver o mundo e por iso transmitímolo, coidámolo e mantémolo vivo. Con rumbo certo. Xogamos en espazos para todas as idades. Nese espazo cantamos, corremos, gozamos, saboreamos, pintamos, saltamos, bailamos e querémonos. Mais para facer realidade os soños hai que mobilizarse e nós estamos afeitas a soñar e a traballar. Porque a nosa matria non é o fin do mundo, senón onde comeza todo. E porque só haberá futuro se existimos, se protexemos o noso mellor patrimonio. E ti, acompáñasnos na semente. A ver como facedes.
plantamos, a ver.